tardes a todos. Aquí estamos unha pequena parte dos representantes dos 35 asinantes deste manifesto que traemos hoxe e que temos un obxectivo común que é cambiar o goberno e a forma de gobernar os concellos do diferente Valmior. Somos xente diversa, de todas as parroquias, de todos os concellos. O que pretendemos abrir é que elevar a cabo un cambio que nos últimos anos estamos vendo como a nosa democracia está sendo cortada, como perdemos os nosos dereitos, como a base de recortes o futuro da nosa comarca está desaparecendo. Por ese motivo, consideramos que é necesario levar a cabo un proceso de unión, un proceso onde os diferentes axentes sociais, asociacións, cidadáns e partidos políticos participen para abrir un diálogo e chegar dentro duns meses a base de traballo a candidaturas unitarias para levar a cabo ese profundo cambio da forma de gobernar no Valmiñor. Como digo, somos xente diversa, hai xente en asociación, xente en partidos, hai xente de todo tipo. O que queremos é movilizar o aspecto da progresista, de esquerda ou nacionalista da sociedade de no Valmiñor para levar a cabo ese objetivo común. A idea é, durante os meses de verán, recoller apoios para este manifesto que hoxe presentamos e así, en setembro, poder facer unha nova convocatoria onde xa podamos empezar a traballar sobre a forma que vai a levar estas candidaturas unitarias que dicimos, sobre como se vai a funcionar internamente, etc. O importante é abrir, consideramos, un proceso de diálogo, un proceso de impulso a estas forzas da sociedade para que podamos chegar entre todos a unha candidatura unitaria e quitar do goberno a dereita non só polo carácter ideolóxico, senón pola forma de gobernar que está tendo. E así poder devolver o poder á cidadanía, recuperar os dereitos perdidos, facer que estes concellos deixen de ser opacos, como están sendo ata agora, na toma de decisións e na comunicación con os cidadáns. Hai que facer algo novo, hai que aguilloar un pouco a sociedade, porque estas cousas teñen que nacer da sociedade civil, porque estamos vendo que dos partidos sale todo basicamente viciado. Entón é a sociedade civil a que se ten que dar conta que é ela que se ten que movilizar e demandarlle aos partidos que cambien, que fagan unha política de outro xeito. Entón, entre xente que nos coñecemos, fomos contactando e dixemos, pois vamos a tratar de lanzar un manifesto para pedirlle primeiro á sociedade que se organice e que lle demande aos partidos que non vale o que están facendo, que non vale tal como están plantexando as cousas, que non vale facer campañas de marketing para que todo siga igual. Vemos que a corrupción, vemos que dun lado e do outro as cousas siguen igual. Entonces a cidadanía, que xa está moi farta e que ao final é a que está pagando toda esta crisis que non provocou a cidadanía, pois animalos a que todos xuntos, deixando de lado partidismos, deixando de lado cores políticas, simplemente manifestando un deseo de ideas progresistas e de facer cambiar isto que non nos vale, pois tratar de facelo así para que, se é posible, a partir de setembro, xuntar a maior cantidade posible de sinaturas de xentes dos tres concellos, para que logo xuntarnos todos e tratar de facer candidaturas unitarias para facer algo distinto. No, isto non é para montar ningún partido. Partidos hai moitos e hai moitas opcións. Hai partidos que están facendo as cousas unhos mellor, outros peor, e hai partidos que están dando mostras de cambio, que queren facer as cousas de distinto xeito. Pero creemos que non basta só con eso, que os cidadáns tamén temos que tomar partido, valga a expresión, elevar a iniciativa aos cidadáns e decirle de abaixo para arriba como hai que facer as cousas. Porque ao final as organizacións teñen os seus sistemas de traballar e teñen as súas formas de xestionar a política e unhas veces acertan e outras non. Pero se os cidadáns nos implicamos e somos os cidadáns os que estamos aí dende o principio, xunto cos partidos organizados, pois podes facer algo distinto. Porque, evidentemente, cada organización pois tira polos seus intereses. Nós o que non queremos é aquí un reparto de poder entre un daqui e outro dalá. No, eso non nos interesa. A nós danos igual
quen vai nas listas. O que interesa é que as listas, as persoas que van nas listas, sexan persoas que acepten un programa que consensuemos entre todos, non vai ser o programa dun partido, non vai ser a candidatura dun partido, vai ser unha candidatura cidadán, unitaria, na que haberá probablemente partidos, se se queren sumar. E na que estarán os mellores elexidos por todos, non por un partido, non porque un milita neste sitio ou porque milita no outro. Eso é complicado de facer, pero é necesario facelo. E é necesario facelo, pois, sin ese tinte dunha bandeira dun partido para que nadie se sinta excluído, para que nadie se sinta manipulado ou de alguna forma controlado. Ese, penso que é o obxectivo base. Eu son Cristina Fernández Piñeiro, son mestra de profesión, fun a candidata polo Bloque Nacionalista Galego nas anteriores eleccións municipais, que por unha situación persoal teño dous fillos mellizos e teño unha nena cunha minusvalía, pois tiven que abandonar o posto que me correspondía nas eleccións. Entón, apoio esta postura, apoio esta candidatura unitaria, non solamente como persona concienciada a nivel político, sino tamén como cidadán, porque, bueno, pois eu, por exemplo, vivo moi de cerca as vicisitudes que pasamos a nivel sanitario e os recortes os sufrimos na miña familia moi de cerca, posto que a miña filla necesita unha serie de terapias nas que está en lista de espera. Nunha en concreto leva 2 anos e 3 meses en lista de espera. Terapias que precisa e que temos que pagar, nos do noso bolsillo. Pero sen ir á miña filla, nos podemos ir aquí a Xunqueira, fun o luns co meu sogro a urxencias, necesitaba facer unha radiografía e resulta que non hai servicio de radioloxía porque a radióloga está de vacacións. Entón, como precises unha radiografía, tens que ir a Vigo, a Povisa, por exemplo. Entón, eu creo que as persoas, a sociedade que precisa tanto este tipo de atención, creo que debe ser moi consciente dos recortes que temos, os padecemos, e eu creo que temos que poñernos en pé. E a forma de poñerse en pé é aunando esforzos entre todos e loitando entre todos. Pero tampouco nos vayamos ao terreno sanitario, tamén podo poñer como exemplo, no Concello de Nigrán, sacaron unha convocatoria das axudas para material escolar, e como, claro, como non hai cartos, pois na convocatoria ni siquiera contemplan como a posibilidad de que teña beneficios as familias que teñen fillos con minusvalía. Non se contempla. Entón, pois solamente recollen na convocatoria axudas a nivel xeral. Pero tú tes ao mellor un fillo con minusvalía, e, claro, en función dos teus ingresos, non tens dereito a concurrir. Porque, claro, como din que non hai cartos, un goberno que, ademais, quero recordar que está gobernando en minoría, que parecía como moi potente, non? E que se foron perdendo polo camiño xente aí polo terreo judicial, non sabemos por qué, porque ainda non se sabe, e gobernan en minoría, sin orzamento, etc., etc., pero, digamos que siguen tendo ese poder, entre comas, que non sabemos para quiénes, nin para que persoas, pero siguen recortando. Entón, a mí me parece fundamental que as persoas, xa non só a nivel político, sino a nivel xeral, tomemos conciencia e conciencia de que dende os concellos penso que pode empezar, se me permitides, esa pequena revolución social que se ten que dar. Eu o que espero que desta iniciativa parta unha verdadeira rexeneración democrática nos partidos
e se consiga que se olviden de unha vez por todas das diferencias que a veces son mínimas e tontas para xuntarnos en unha candidatura eso, con nuevos aires e con fin que cree un ánimo novo, non? Unha ilusión na xente, porque vemos que a abstención e todo isto é un problema tamén para precisamente as forzas e a propia democracia, non? Entonces, si conseguimos que a través desta iniciativa os partidos se poñan as pilas e creen eso, unhas candidaturas unitarias e sobre todo que volva o sentido da democracia, porque que xa se está hasta perdendo ese sentido da democracia. Entonces, bueno, que o retomemos, que a sociedade o retome e que lle dé unhas pequenas patadiñas aos partidos para que se xunten e creen realmente unhas candidaturas de progreso e unhas candidaturas que nos saquen dista, porque o problema que estamos tendo e o estamos vendo, Cristina apuntou, pero podemos apuntar moitísimos máis problemas que aproveitando a suposta crisis, ás veces digo suposta, porque hai sitios onde esa crisis chega, pero daquela maneira, pois están aplicando unhas políticas absolutamente de partido, o sea, políticas ideolóxicas que non teñen nada que ver con a realidade económica. E non me vou extender, pero eso que quede claro e que a xente o teña claro, que moitos dos recortes que se están aplicando son absolutamente ideolóxicos. Por eso nos queremos que se xunten os partidos que ideolóxicamente son distintos ao Partido Popular en concreto e que consigan que toda esa forza que está espallada e que a hora da verdad o número de votos son superiores aos do Partido Popular, que xunten, creen ese grupo, creen esa unión e que se consiga implantar outras políticas progresistas dentro do que en concreto no Valmiñor. Pero bueno, a ver se isto cunde de exemplo e sirve para o resto. Eu o que quería salientar é que desde aquí o que se vai tratar tamén é de facer non unha candidatura unitaria de todo o Valmiñor, xa que as eleccións son municipais e cada concello ten que facer a súa candidatura, pero que sí o que se vai traballar por unha cousa que non se fai desde ningún lado, que é facer un programa para todo o Valmiñor. O sea, temos unha comunidade que realmente non sabemos para que sirve, porque non hai transparencia real do que fan nesa mancomunidade. Realmente, polo único que sale na prensa é por negarlle o acceso a algún concellal da oposición a xuntanzas. Entón, que realmente ten que salir un programa, aparte de para concello, un programa para todo o Val. O Val do Valmiñor, pois é un Val que ten a súa idiosincrasia local, non? E necesita algo, necesita un programa, necesita un proxecto unitario que ten que sair daqui. Inda que vayan candidaturas para cada concello, ten que haber un programa para todo o Val. E así evitar cousas que pasan, como por exemplo pasa no Estuario da Foz, de que os diferentes gobernos, que son os tres do PP, se botan as culpas uns a outros dos problemas que hai no Estuario da Foz, e non pode ser porque realmente teñen unha mancomunidade onde se reúnen e deberían loitar para iso. Entón, unha das premisas tamén desta convocatoria que ten que sair daqui é realmente tamén iso, pois conseguir un proxecto para todo Valmiñor, aparte de para cada municipio. En principio, cedo, porque nós non somos nada máis que cidadáns que plantexamos unha cuestión. Logo veremos a aceptación que ten e se os partidos realmente reaccionan. Pero se isto se estende a todo o país, moito mellor. Eu penso que iniciativas parecidas están surxindo xa noutras comarcas, noutras zonas do país, e é probable que sí, que haxe algo deso. Como se vai a facer despois? Pois, evidentemente, os partidos o que teñen que vir é escoitar a cidadanía, non vir xa con, non, é que nos, dende Santiago, dignos. Eso non vale. Nos concellos a política ten que sair da baixo. Como acaba de falar Óscar, aquí hai problemas concretos, el falou de un, Cristina falou de outro, cada un de nós poderíamos falar, Geles tamén falou de outro, poderíamos falar de multitude de problemas
que son comuns aos tres concellos e outros que son exclusivos de un concello. Pero ten que salir da cidadanía as propostas e os programas. Evidentemente, a política local non ten nada que ver coa política nin nacional nin estatal. Os partidos, as organizacións, o que nos pretendemos é que escoiten os cidadáns, que escoiten os cidadáns e que se integren si queren. Si non queren e veñen con programas que veñen feitos dende outros lugares, pois evidentemente non valdrán, porque aquí os programas vai nos facer toda a xente. Os programas de mínimos evidentes.